Bueno, primeiro de nada, que esperades do próximo encontro diante do Alerta Navia? Bueno, a ver, nos pensamos que vai ser un partido difícil, non? Porque o campo volve ser artificial, polo que nos dixeran, o campo non está moi ben, non? Similar ao de Valladares. E, bueno, xa vimos o que nos pasou ali, foi a única derrota que tivemos hasta ahora. E, bueno, despois da boa racha que levamos, esperamos tamén poder gañar, non? Que ese sea un campo, pois, o mellor que non nos beneficia demasiado. Falabas dese partido de Valladares, imagino que a lección aprendida xa con respecto aos seus campos, que vades ter a parte de Navia varios, así un pouco máis complicados para desplegar o vosso xogo. Sí, nós sabemos que este ano non temos máis campos de artificial. E, ben, como xa dicía antes, en Valladares, pois, foi o único partido que perdemos hasta ahora. Bueno, eu penso que o equipo aprendeu e sairemos a intentar facer, pois, o mellor posible, non? E correxir os erros que o mellor cometimos ali. E despois desa derrota en Valladares, 4 victorias consecutivas, imagino que a moral do equipo tamén se recuperou, está bastante ben últimamente. Sí, non, a ver, era o primer partido, non? Sempre fastidiado empezar perdendo, pero, bueno, eu penso que o equipo se refixo moi ben, sacamos estes 4 partidos adiante, incluso gañando outro día en Porriño, que penso que ao final esos puntos van se notar moito. E, ben, eu penso que estamos nunha moi boa dinámica e intentaremos gañar este fin de semana tamén, claro. Abonastesvos un pouco o resultado do 2-1, parece que costa pechar un pouco os partidos. Sí, xa o dicía o míster outro día, non? Que nos está costando un pouco cerrar os partidos porque, mellor estamos sendo un pouco imprecisos a hora de definir, só estamos marcando un pouco, non? Porque tanto outro día como en partidos anteriores, ao final podes escapar o partido dun detalle por non haberlo cerrado bastante antes, non? Pero, bueno, o importante foi que ao final sacámonos, non? E intentaremos que non se repita. Segunda tempada xa no equipo, que diferencias estás topando con respecto ao ano pasado en Primeira Regional? Bueno, penso que a diferencia é moi grande, non? Porque este ano o nivel de exigencia é moito máis alto, o nivel de motivación tamén de todos os compañeros é moito máis alto, o nivel de adestramentos tamén é moito máis alto pola exigencia que hai, non? Tamén son máis días, a categoría tamén te exige estar a 100%, non? Porque senón, ao final, o noso objetivo é ascender, dígase o que se diga, é ese. Entón, creo que todos temos que dar todo o que temos e despois xa, o míster é o que decide quen xoga o fin de semana. Este ano falabas dos adestramentos, que a chegada do convenio co Colexio Miraflores, imagino que tamén moi importante gozar desa, por chamarlo así, cidade deportiva. Sí, sin dúbida, porque o ano pasado, a verdad que era un pouco lioso, non? Cada día, este ano preguntas con que roupa adestras, o ano pasado tienes que preguntar onde adestramos hoxe, non? A verdad que esa facilidade que temos este ano tamén se nota moito, no feito de que sempre adestramos no mesmo sitio, podemos deixar ali as cousas e todo, pero penso que o equipo síntese moi cómodo ali en Miraflores. Como goleador do equipo, como nove referencia en ataque, estás sabendo que, ademais de ti, hai moitos xogadores que están chegando e facendo gol. É unha das facetas positivas tamén do equipo, que calqueira pode definir e pode anotar. Sí, por suposto, a ver, eu sou o nove do equipo ahora mismo, porque sou o delanteiro, pero non teño esa responsabilidade de ser o que ten que marcar os goles, porque de feito non está sendo así tampouco, porque creo que temos xogadores de sobra capacitados para facer goles e estáse ben, non? A nosa línea ofensiva ten moitísimo potencial e penso que nese aspecto é moi positivo. Como valoras a chegada de Fernando Currás á dirección deportiva? Eu penso que foi unha boa decisión, non? Que viñera Fernando este ano, quizás necesitábamos un pouco unha persoa así, que non sei se xa tanto, aparte Fernando, bueno, todos o coñecedes que leva toda a vida no fútbol, e iso tamén se nota, non? A hora de adestrar, tanto ele como Nacho, penso que fa un bo tándem, vese aí, non? Todos os xogadores esta hora está todo o mundo contento, non? Ao final iso é importante, pero bueno, esperemos que dure toda a temporada, que é o máis complicado. E do rival, do Alerta Navia, que nos podes contar? Falastes algo xa nos adestramentos e demais, estades preparando xa un pouco o encontro esperando o rival? Sí, algo falamos, non? Porque, sobre todo, por o tema do campo, non? Nos se xogamos no Couto temos que preocupar de nós, non? Que ao final é o importante. Pero, sí, bueno, algo falamos como con cualquier rival, non? É un equipo que, bueno, creo que leva 2 victorias, 2 derrotas, bueno, está máis ou menos aí, pero, bueno, non encaixa moito tampouco. Bueno, nós penso que temos que preocuparnos de facelo ben nós, salir concentrados, porque nun campo destes, se sales ca torrija, non? Como se vai decir ao principio,
te mete un gol, despois é moi complicado remontar. Este mes de outubro hai Copa Diputación tamén, vai haber que xogar, bueno, incluso en noviembre, o día 1 xa tamén é pola semana, ven un mes cargado de partidos, a mellor é onde cando se ten que ver a plantilla, non? A partido de plantilla, non poden xogar todos os partidos os... Sí, non, eso está claro, non? Temos plantilla de sobra para poder afrontar un mes con máis partidos do habitual. Penso que aí, pois, a xente que ao mellor ahora mesmo está disfrutando de menos minutos vai dar o 100%, porque aquí está claro que todos queremos xogar, non? Cando chega o fin de semana, o bonito é eso. Por desgracia, pois todos non poden xogar e para iso traballamos durante a semana, non? O entrenador está contento co traballo de toda a xente. Eu non teño dúda de que o equipo que xoga en Liga, o equipo que xoga en Copa, o equipo que vai xogar en Liga, eso non se vai a notar, non? Porque temos repostos de sobra en todos os puestos.